O sabor do mar chega de novo a Montaña Lucense, a Becerreá. O mexillón será o produto estrela na sexta festa de exaltación dos produtos do mar que impulsan Deputación e Concello. Será o vindeiro fin de semana, coincidindo coa Ponte da Constitución. Desde o interior podemos poñer unha pequena colaboración para que estes produtos que son importantes, que equilibran a dieta boa dixen da zona de montaña, polo tema do yodo e outras condicións sanitarias que teñen que permiten mellorar as condicións de alimentación das nosas zonas, pois poñamos esa pequena colaboración. Establecementos hostaleiros da zona ofrecerán dúcias de preparacións diferentes deste molusco. Vamos a degustar 2.000 kilos de mexillón, é a cantidad que vimos degustando todos os anos, dos cuales aproximadamente 600 se reparten nos bares de Becerreá, nos restaurantes, para que de forma gratuita todas aquelas persoas que asisten a esta festa xa desde o día 6 podan degustar o produto preparado de diversas maneiras e o día 7 xa se fai de forma xeral para todo aquel público e todas aquelas persoas que queiran asistir a mesma a partir das 7 da tarde, que habrá tamén actuacións, pos pequenos. No recinto do multiusos, o Concello ofrecerá a todos os visitantes mexillóns, co único requisito de facerse cun dos pratos conmemorativos, que se porán a venda ao prezo de 4 euros coa imaxe representada da Igrexa do Convento de Pena Maior.